Bo día de novo, amigas e amigos. Un ano máis, este ano máis que nunca, este acto de entrega dos Premios Cidade de Pontevedra salienta o mellor da nosa sociedade e do noso espírito comunitario. A ninguén se lle escapa que nesta ocasión estes recoñecementos teñen un matiz especial. Nun ano no que vimos como literalmente se paraba o mundo, hoxe temos a oportunidade de homenaxear a persoas e colectivos que precisamente nos fixeron avanzar en momentos adversos e nos demostran que a cooperación, o compromiso, a loita e a dignidade son valores imprescindibles para sacar o mellor de nós como sociedade. A min gustaríame comenzar agradecendo, como sempre, o labor tanto do xurado como o das entidades que se involucran propoñendo candidaturas que neste ano foron o Rotary Club, a FAMPA de Pontevedra, a Secretaría da Muller da CIGA, a Asociación de Nais e Pais de Alumnos e Alumnas de San Martiño da Escola de Educación Infantil de Verducido, a Federación de Asociacións de Veciños Castelao e a Organización de Xordos de Galiza, Xoga. Aproveito, ademais, para felicitar a todas as candidaturas propostas, porque todas elas nos enorgullecen como pontevedreses e pontevedresas. O xurado acordou premiar na modalidade individual a futbolista pontevedresa Paula da Pena Sánchez pola súa valentía e posición crítica na defensa da igualdade de xénero. A súa negativa a gardar un minuto de silencio polo falecemento dun futbolista emblemático, pero con comportamentos de violencia de xénero inaceptables na nosa sociedade, quedou marcada como un dos grandes fitos do ano 2020 a nivel mundial. A imaxe de Paula da Pena sentada de costas no terreo de xogo deu a volta ao mundo, pero non se reduceu tan só a unha fotografía de prensa, senón que esta deportista moza soubo contextualizar a súa actitude e visibilizar como no mundo do fútbol aínda queda moito camiño que percorrer en canto á igualdade. Precisamente, cando desde o fútbol femenino teñen que soportar e facer fronte a unha brecha inmensa en relación aos seus compañeiros futbolistas masculinos, a todos os niveis, brecha salarial, de cobertura mediática, de prestixio público e de recoñecemento social. E desde esta posición de desventaxa, Paula da Pena demostrou que ser feminista é plantarse ante o inxusto, ante a desigualdade, ante o agravio. Ter a valentía de disentir, poñendo por bandeira a coherencia e a actitude crítica. Foi quen de converter un xesto simbólico nun xesto revolucionario referente para milleiros de persoas e, sobre todo, para a mocidade. Paula da Pena viste desde Pontevedra a camisola da valentía, do compromiso e do empoderamento. E é un orgullo non só para todos os pontevedreses e pontevedresas, senón tamén para todas as persoas que creemos na xustiza social. Nesta edición dos Premios Cidade de Pontevedra, a valentía e o compromiso están moi presentes. Tamén a xenerosidade, a vocación e a entrega profesional e persoal. E se hai un colectivo que exemplifica todos estes valores é o do personal sanitario e sociosanitario. A pandemia demostrounos que só con comportamentos individuais non saímos adiante, que é precisa tamén a cooperación, o traballo en equipo e a implicación. Neste ano extraordinario e excepcional no que a preocupación pola saúde das persoas se converteu na principal prioridade política e social, é de xustiza reconocer o comportamento exemplar do personal sanitario e sociosanitario. Este recoñecemento vai máis aló do desempeño das súas obrigas estritamente profesionais. Distingue valores intanxibles pero fundamentais na loita contra a expansión da COVID.
o compromiso, a entrega, a vocación, a colaboración e, na maioría dos casos, o sacrificio familiar e persoal. Os diferentes perfis profesionais que abrangue a atención sanitaria e sociosanitaria pon de manifesto a importancia de cada categoría para o funcionamento dos equipos, desde profesionais da medicina e da enfermería ata personal auxiliar e cuidador, terapeutas, celadores, persoal de limpeza, de cociña, de transporte sanitario, etc. O seu traballo, o de todos e todas elas, non só foi fundamental, senón que é digno de admiración pola súa humanidade e compromiso cívico. Mais aló das condicións laborais, da falta inicial de material básico de protección, de protocolos e mesmo de información, puxeron por diante un espírito de sacrificio persoal sen precedentes en favor da saúde pública. A súa entrega e o seu compromiso diario foron e seguen sendo tesouros que debemos guardar con estima e gratitude na nosa memoria colectiva. Ao longo do ano 2020 tamén vimos como outros colectivos profesionais foron imprescindibles para toda a sociedade, pero entendemos que os promotores da candidatura quixeron poñer en valor aos profesionais sociosanitarios da saúde pública por ser os que se encontraban ou encontraron en primeira liña de contención do virus e en contacto estreito e directo cos doentes. Unha posición que non só require un maior sacrificio, senón que tamén implica un maior risco de sufrir as consecuencias da COVID en carne propia, sendo os e as profesionais sanitarias o colectivo da sociedade que soporta a porcentaxe máis alta de contagios. Por iso, unha das principais conclusións que debemos extraer desta pandemia é a necesidade de reforzar e defender un sistema sanitario público como garante da atención universal e baixo criterios de equidade. Precisamos unha sanidade pública de calidade para facer fronte tanto a esta pandemia como a futuras crises sanitarias que, segundo apuntan voces expertas, se poderían derivar da actual situación de falta de compromiso co medio ambiente e coa saúde do planeta e do impacto que a globalización está tendo en canto ao incremento de mobilidade de persoas, animais ou de bens e a velocidade de transmisión que isto implica. Gustaríame rematar agradecendo unha vez máis o comportamento exemplar e responsable que tiveron os pontevedreses e pontevedresas ao longo de todos estes meses, un comportamento que teremos que seguir mantendo co obxecto de que a situación quede baixo control, porque, ademais da responsabilidade política das diferentes administracións, temos tamén unha responsabilidade individual de cara a minorar os posibles efectos negativos. Eu estou seguro de que co esforzo de todos e de todas o conseguiremos. Moitísimas grazas por asistir a este acto.